Voltamos a chejar en Cher. Na entrevista desta semana conto con un compositor daqui da nosa zona de Pontareas, ele de Xinzo concretamente. Estamos falando con Xesús Xosé Iglesias, compositor e docente. Boas tardes, Xesús. Boas tardes, Gloria. Gracias por convidarme. Nada, é un placer terte aquí con nós. Bueno, queremos falar contigo porque, Xesús, ti és compositor e eres docente. Ti creas e, ademais, ensinas música. Comezamos pola composición. Fálanos un pouco que podemos escoitar de ti, a que grupos máis ben compós, como te defines? Bueno, pois sobre a miña música, sobre o que se está tocando, se parece, podemos falar das últimas obras que se teñen tocado. Unha delas titúlase Antítesi, é unha obra para dúo, violín e cello, que interpretaron dous intérpretes da Orquesta Sinfónica de Galicia o mes pasado, en decembro, na Coruña. Entonces esta obra tivo bastante boa aceptación. Logo, por outro lado, podo falar tamén de Síntesis, que se estreou o verán este verán pasado, porque xa estamos no 2020. É unha obra para saxofón solo. Eu, ademais de compositor, son saxofonista, e neste caso estreou Rafael Llebra, que foi meu profesor, catedrático de saxofón no Conservatorio Superior de Música de Vigo, e tamén tuvo moi boa aceptación. Vaina volver repetir agora en 2020 para a primavera, ainda están as datas por confirmar, en concertos en Milán e en Oviedo. Vamos, que eres un compositor que, máis aló de sembrar música en Galiza, leva a música tamén por fora. Quería falar sobre todo, se me permites, porque, bueno, Antítesis, esta última obra que estrearon túa, tivo máis que boa acollida, ¿no? Por exemplo, tivo unha crítica en cuestión de Paco Llánez que, leo textualmente, di: un compositor a ter moi en conta na escena galega da música actual, que se continúa con estas mostras de calidade e vixencia nos seus presupostos estilísticos. Isto son palabras maiores, é dicir, xa coa túa actual maneira de compoñer estás creando pois un camiño de composición na escena galega. Bueno, eu simplemente fago o meu traballo o mellor que podo, e trato de seguir o meu camiño. Estou moi agradecido, por suposto, a esas palabras, pero o que é a miña música, as obras que eu faga van a ir pola liña de facer o que eu sinta que teño que facer, non? E que é o que sintes que tes que facer? Bueno, pois un pouco, para min a música é como unha forma de autocoñecemento, de búsqueda do sexto musical persoal, non? Entonces, o que eu trato de descubrirme a mí mesmo, eses sextos musicais, e logo intentar leválos a materializalos en música da mellor forma posible, non? Por exemplo, que é o que utilizas agora de compoñer? É dicir, ti sentaste, colles unha partitura en limpo, un lápiz e dices o que saia, ou xa tes unha idea clara do que queres facer e comezas a escribir? Primeiro, antes de empezar a compoñer, fai falta que haya un silencio mental, non? E logo deixar que é o que ven, deixar ver que é o que ven, non? Quizás cando comenzaba a compoñer buscaba máis crear algo preconcebido, ¿no? Algo como ir hacia algo que eu quero sonar desta maneira, ¿no? Pero logo, co paso do tempo, dime conta que eso non me funcionaba ben. Entonces, actualmente diríxome máis hacia descubrir que é o que quere sonar dentro de min, ¿no? É dicir, máis un proceso de escoitarme a min que de intentar buscar fora, ¿no? Entonces é un pouco o meu proceso coa composición é un pouco ese. En ese proceso de escoitarte a ti mesmo, ti sonas como crees que eres ou atopas momentos diferentes de ti mesmo? Ou... Bueno, eu
moitas veces levo sorpresas, non? Porque a veces penso que son dunha forma e de repente pois escoito un sexto que é totalmente distinto ao que eu penso que son. Pero sinto que se sigo ese tipo de sexto que está saindo, todo flúe moito mellor. En cambio, se quero ir por outro lado, ao final sempre hai trabas e acaba volvendo todo o sexto que saía. Por un exemplo práctico, moita xente considera mellor que son unha persoa pausada, tranquila, pero logo eu descubro na miña música cousas ben distintas, ¿no? Como contrastes super bruscos, súbitos, non sei, é un pouco falar do meu interno, ¿no? E a verdad que explicarlo con palabras é ben difícil, a veces a música vai máis alo das palabras, ¿no? É como máis abstracto, ¿no? Como outro idioma, ¿no? Xa falando desta composición, hai unha composición en concreto que eu tiven a honra de poder interpretar coa miña banda de música, porque ao fin e ao cabo Pontareas tamén é terra de músicos, de bandas de música. Ti gañaches o 9º concurso de composición da Federación de Bandas de Música Galega coa túa obra A maneira dos aires rapsódicos. Fálanos un pouco desta obra, como surxiu, en que te inspiraches, como foi o proceso, ¿no?, de poder escoitala interpretada por diversas bandas. Bueno, A maneira dos aires rapsódicos ben querendo decir como ao estilo dos aires rapsódicos, ¿no? É como buscar un pouco o estilo, a esencia desa música galega para banda que tanto escoitei e interpretei desde que era neno, ¿no? Porque eu veño de tocar nas bandas de música, ¿no? Empecé tocando na banda de Sinzo e, bueno, logo colaborei con moitas máis bandas de por aquí, de por Galicia. Entonces, nesa obra, máis que buscar presentar un tema galego, é dicir, este é o meu tema galego, o que buscaba era presentar a esencia do que é a música galega para banda, ¿no? Ou polo menos a miña impresión desa esencia. Nun discurso, pois, cunha estructura un pouco persoal, que marca pois diferentes momentos que tratan de captar a percepción do inte, ¿no? Tamén hai como, digamos, como deslavazar os ingredientes da obra, ¿no? Poderíamos falar de típicos sonoridades, como típicas percusións ou típicos ritmos ou típicas danzas galegas, ¿no? Que o que buscan tamén é comunicar co público, non só con público especializado musicalmente, sino co público en xeral, que mellor non está habituado a escoitar concertos de música clásica contemporánea, pero que sí que nesta obra recoñecen esa esencia galega, ¿no? Ese sabor, ¿no? Mais aló da obra, como foi, bueno, porque esa obra foi gañadora e iso implicou que fora unha obra de obligada interpretación no certame de bandas de música galega nese ano 2017. Como era escoitar a túa obra interpretada de, creo que foron como 6, 9 bandas diferentes? Sí, eso, a verdad que digamos que un momento clave, ¿no? para o compositor escoitar a música que estás escoitando na túa cabeza, ¿no? Pois escoitala en directo e ter tamén o feedback co intérprete, neste caso cos directores, ¿no? De como perciben eles a obra ou a túa opinión sobre a obra e ver distintas interpretacións tamén, ver como distintos puntos de vista, porque ao final a obra musical o compositor escribe, por moi detallada que a escriba, sempre vai haber un tanto por cento que vai ser parte do intérprete. Entonces, con eso pareceme algo bo, que tamén busco nas miñas obras que este aí, ¿no? Que o intérprete teña un espazo para poder interpretar a obra, ¿no? E é o que fai que a música este viva, ¿no? Pregunta obligada. Dentro das bandas que interpretaron ese ano A maneira dos aires rapsódicos, cal xa chegou máis a túa interpretación persoal?
Non quere dicir que sexa máis boa. Quero preguntar simplemente cal che parece que se acercou máis ao que ti pensabas que podería soar. No, a ver, claro, metesme nun compromiso. Veña, Jesús, Pero móllate. bueno, a ver, todas as bandas tuveron a súa boa interpretación, ¿no? Algúnas técnicamente puideron abordar a mellor que outras, porque de feito a obra era difícil, ¿no? Busquei tamén un pouco esa dificultade polo feito de querer facer un pouco medrar o que son as bandas de terceira sección, ¿no? Que non se teña que por terceira sección que teñen que ser bandas que tocan cousas sinceras, ¿no? Son cousas que eran abordables polas bandas, pero que sí que exixían un traballo, e ese traballo, o objetivo dese traballo era que as bandas pois coa interpretación da obra pois mellorasen, ¿no? Entonces, volvendo á pregunta difícil que me fas, ¿no? Vou decir unha banda non porque sexa mellor nin peor, de feito non foi a que gañou o certamen, pero sí que me chegou especialmente pola forma de interpretar, ¿no? Pola forma de interpretar e por darlle ese estilo galego, casi podíamos decir entre comillas popular, ¿no? E a banda de Ribadavia, ¿no? Que a verdad que nese aspecto creo que foi a que máis se aproximou á idea que eu tiña. Non estou dicindo mellor nin peor, non foi a que gañou, pero sí que tiña ese carácter como máis popular, ¿no? Popular. Vale, pasamos agora entón a falar de outro aspecto. Falamos agora da túa docencia, porque ti eres mestre, agora mesmo das clases no Conservatorio Profesional de Santiago, pero tes unha bagaxe xa extensa, tes unha experiencia xa de alrededor de 15 anos, en mal non me dixeches antes na nosa conversa. Que implica para ti ser docente e compositor? Como compaxinas as dúas cousas? Bueno, a compaxinalo é algo, en primeiro lugar, obligado, porque da composición non vivir da composición en Galicia, non sei, é prácticamente imposible. Falando da composición clásico contemporánea, da composición como medio de arte, non falo da composición dunha industria ou de algo comercial, non? Entonces eso obliga ao compositor a traballar tamén como docente, non? E logo penso que tamén é algo que complementa a nivel persoal, ¿no? Porque a composición a veces é como todo como moi etéreo, por máis que te queiras organizar sempre hai altos, sempre hai baixos, ¿no? E a docencia é algo como máis rutinario, algo que te estabiliza, ¿no? E tamén aporta moito porque cando estás ensinando realmente o que ensinas é o teu punto de vista de como ti ves as cousas, ¿no? Por exemplo, dentro dese punto de vista de como ensinas ti aos músicos a tocar, é dicir, cal é o teu método, sigues unhas pautas establecidas, deixas que sean máis libres a hora de aprender? Pois eu trato de plantar sementes no alumno que o faga máis autónomo, ¿no? Non dar todo feito, nin decir, bueno, isto é así porque o digo eu, senón, bueno, eu aporto o que eu creo que sei, o meu punto de vista das cousas, pero logo tamén me gusta deixar a autonomía aos alumnos e que eles amosen o seu modo de interpretar e de ver a música, e a veces, aínda que non sexa tal cual o meu, gústame deixar fluir eso, porque creo que é importante, non? Notas algunha diferencia entre alumnos, por exemplo, falamos antes de que ti eres profesor en Santiago, do profesional, pero tamén diches clases en escolas elementais con alumnos que viñan sen saber nada de música. Que diferencia en docencia atopas aí? Bueno, son distintas etapas de nivel educativo e, por suposto, distinto, ¿no? Eu empatizo moito con esas etapas iniciais. Agora estou dando clase en ensinanzas profesionais e, bueno, son
rapaces e rapazas que xa teñen un bagaxe, xa levan anos tocando, bueno, eu aportolle o meu punto de vista para que sigan medrando, ¿no? Pero penso que son moi importantes esas etapas iniciais, esos primeiros cursos de iniciación á música que poden, o mellor, rematar nuns estudios profesionais ou quedar simplemente como músicos amateurs, ou simplemente que aprendan a valorar e apreciar a música, ¿no? Entonces creo que eso é importante porque estás influindo nas persoas, nos adultos do futuro, ¿no? E eses adultos do futuro, mellor algúns van a ser os que interpreten as músicas do futuro, pero moitos deles van a ser os que vayan a escoitar esas músicas, ¿no? Claro, estamos falando de crear adultos que escoiten música. Como influen en ti? É dicir, ti influes en eles a hora de dar docencia, pero eles influen en ti? Bueno, eles ensíname no proceso de eu estar impartindo docencia, é un feedback continuo e eu estou todo o rato aprendendo de ver cales son os mellores ou os métodos que funcionan mellor con eles, ¿no? Según dos resultados que vou tendo, ¿no? Quería sacar a colación de todo isto algo que me comentabas nunha conversación que tivemos previa a esta entrevista, que dicías que isto sírveche a hora de crear como dous oídos para a composición, un oído experto e un oído non experto da música. Podes falarnos un pouco desa idea que gravas ti da composición? Bueno, digamos que cando estou compoñendo poño como dous ointes, ¿no? Poñome na pel do ointe que entende os procesos musicais, digamos, técnicos que estou facendo, ¿no? E entonces é como unha forma de comunicación a composición ao final, ¿no? A arte en xeral. E entonces poñome nese oído e digo, vale, fago esta cousa e esta outra cousa e esta outra cousa e esta persona que sabe que estudiou música está me entendendo, ¿no? Este profesor, este director, este compositor, o que seja. Pero ao mesmo tempo tamén me poño no oído dunha persoa que ao mellor non está habituada a escoitar concertos ou a ir á sala de concertos a escoitar música clásica contemporánea, pero que ao mellor por algunha razón acabou ese día nese concerto, ¿no? Entón, como vai percibir esa persona a miña obra, ¿no? Entonces, para min ter eso en conta é moi importante, ¿no? É como buscar conectar a música contemporánea, ¿no? Co público, máis que co público a palabra sería co ser humano, ¿no? Vale, unha idea moi interesante, a verdad, que a mí fascíname iso porque como, bueno, vou dicir música, pero entre comiñas, poñémoslle. Como música parece moi interesante que se traballe en eses dous aspectos, ¿no? Intentando como equilibralos, non buscando que sexa totalmente comercial, impopular, ni que a xente o escoite de maneira fácil, nin tampouco que sexa algo tan complexo que a xente non o poida entender. Por iso, noraboa, mestre. Gracias. Por suposto, eu non renuncio a sacar a máxima calidade que eu poida por isto, ¿no? Entonces, que eu busque facerme entender por público non especializado non quere decir que vaya a compoñer unha música máis sinxela ou máis fácil, ¿no? Vou buscar o compoñer o que eu sinta que teño que compoñer e o mellor que poida facelo, pero teño sempre en conta ese ingrediente, ¿no? E de feito fago moitas veces fago a proba, ¿no? De decir, coller a alguén que levar a alguén ao concerto e preguntarlle, ¿no? Decirlle que é o que recibiche ti isto, ¿no? E gustame moito ter ese feedback, ¿no? Sí, porque é o que nos fai crecer ao fin e ao cabo. Sí, claro. Falando disto todo, querría saber, dende o teu punto de vista, que levas máis ou menos 10 anos así en serio compoñendo, que verbas lle dirías a alguén que está empezando a compoñer, que se está empezando a meter neste mundo da composición? Como animarías? Bueno,
en primeiro lugar, decir que levar 10 anos compoñendo é estar empezando, vale? Entonces, eu considerome que estou empezando. E respondendo a tua pregunta, si hai algún xoven, máis xoven que a min, que este planteándose empezar ou non, pois animo a que, bueno, nin a que o faga nin a que non o faga, simplemente que siga o seu instinto, a súa, si sinte esa chamada, que o faga. E o único consello que lle podo dar é traballar, ter constancia, non? É o único, penso que é o único que ten que pensar un compositor, como eu miro un artesán, non? É dicir, é un traballo que ti vas collendo unha técnica e que vas mellorando sempre, non hai como un profesional de calquera profesión, non? Pois quedámonos con esas verbas, Xesús. Moitísimas gracias polas túas palabras, moitísimas gracias por estar aquí con nós, aquí en Chejar en Cher. Esperamos escoitar moitas obras túas dentro de pouco, entonces. Moitas gracias a vos.